Os operarios de Taboada e Ramos afanábanse na mañá do luns en acometer a tubaxe necesaria para garantir o suministro de agua corrente aos veciños da avenida Bos Aires. Comezaron así as obras de urbanización atrasadas polas choivas. O alcantarillado está nunhas condicións deplorables, o mesmo que a traída de agua que todavía ten fibrocemento. Ese é o motivo para que a primeira actuación que está facendo a empresa, de acordo coa dirección de obra, é de meter unha mangueira que vai ir en superficie que vai suministrar as casas, porque da outra fórmula, como se fan noutras calles, a tubería de fibrocemento estaría rompendo constantemente e estarían as casas quedando casi sin agua. Por lo tanto, o que se vai facer é manter unha mangueira, poñer unha mangueira axeitada e facer as conexións, que é o que se vai facer ao largo do día de hoxe, en todas aquelas casas para que non sufran cortes de auga ao longo da obra. A obra acometerase por treitos. Comezaron polo que discorre entre a Rúa F e a avenida Luis González Taboada.